Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información na radio na Televisión Municipal de Cerceda nesta xornada de xoves día 17 do mes de xullo, no que lles falaremos de festas. Mañán comenzan as festas na parroquia de Cerceda. Falaremos das actividades culturais e deportivas, tamén de informática, da renovación do DNI, que dá algunha praza aínda aquí en Cerceda, e tamén de un curso de formación para cuidar e coidarse para mulleres coidadoras. Falaremos das axudas á natalidade, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, tamén da ITV de maquinaria agrícola que se pode pasar na Silva a finais deste mes, así como unha exposición que poden ver no viveiro de empresas e das viaxes do Inserso. Tamén falaremos de unhas axudas para mulleres emprendedoras e empresarias. En canto tempo, anticiparlles que para mañán haberá alternancia de nubes e claros con algunha precipitación en xeito de orballo. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de festas, porque estamos nos meses festeiros en este caso por lo máis habitual en toda Galicia e non é menos o noso concello. Mañán comenzan as festas do Carmen en Cerceda. A Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda preparou 3 días de festexos para mañán, tamén para o sábado e para o domingo. En este caso, o programa comeza xa, o cartel comeza xa mañán, venres 18 ás 9 da mañán, con dianas e alboradas. A unha xa hai misa solene na honra a Virxen de Fátima e ás 2:30 sesión vermú. A partir das 11 verbena coa orquesta Furia Joven e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. Eso é para o sábado. Para domingo comenzará tamén con dianas e alboradas a partir das 9 da mañán. A unha hai misa na honra a Virxen do Carmen e ás 2:30 sesión vermú co dúo Reflejos. Ás 4 da tarde actuará a charanga Os Atrevidos con un pasarrúas e a partir das 11 verbena coa orquesta Olympus e o dúo Reflejos e tamén haberá música de DJ. O domingo, día 20, o domingo que ven, hai dianas e alboradas ás 9, a unha misa solene na honra ao Santísimo Sacramento, ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada e a partir das 4, xogos e hinchables gratuitos para nenos. Ás 11 da noite, verbena co grupo Alborada e a partir das 12 da noite, tirada de fogos de artificio. Todo elo para a festa do Carmen de Cerceda que comeza xa mañán e se prolonga toda a fin de semana. Agora falámosles das actividades culturais, deportivas e de informática. Poden inscribirse durante todo este mes de xullo para as actividades que o Concello promove de cara á próxima temporada. Hai actividades culturais, deportivas, pero tamén de informática. Dentro das actividades deportivas hai baloncesto, hai judo, tamén ximnasia rítmica, patinaxe artística ou peque baile. Dentro das actividades de lecer hai manualidades ou hai inglés, tamén cociña infantil. Mais actividades deportivas son o pádel infantil ou o fútbol na escola de fútbol no Roxo. En canto aos adultos teñen actividades como pilates, tamén yoga, clases de costura ou zumba. E hai informática para nenos e informática tamén para adultos, tanto en Cerceda como na Silva. Se queren anotarse a calquera delas, poden facelo a través da sede electrónica na páxina web municipal ou no rexistro na planta baixa do Concello polas mañáns de luns a venres de 9 a 2. Si queren renovar o DNI poden facelo en Cerceda, quedan poucas plazas, deben darse presa. O próximo mércores 30 de xullo terá lugar unha nova renovación do DNI en Cerceda e agora como novedade tamén se queren o pasaporte. Os axentes da Policía Nacional van a vir a Cerceda cunha unidade móvil o día 30 para realizar este trámite. Dende xa poden cubrir esas plazas que quedan vacantes. Había 40 plazas de cupo e quedan poucas. No momento de reservar a cita xa lle informarán dos documentos necesarios e tamén dos prezos.
A Mancomunidade de Ordes organiza a terceira edición do programa Ter en Conta dirixido a mulleres coidadoras. As actividades son gratuitas e as participantes poden elixir o horario e lugar que máis lle conveña con independencia do concello de residencia. Poden realizalo en calquera dos concellos da Mancomunidade. O programa está cofinanciado pola Xunta de Galicia e a Unión Europea e será impartido por Andaina Pro Saúde Mental de Ordes. Decirlles que se vai a falar do autocoñecemento, da regulación emocional, da xestión do tempo, a relaxación ou da risoterapia. As sesións son en todos os concellos da Mancomunidade. No noso, en Cerceda, vai a ser o próximo xoves 31 de xullo, no mes de agosto serán o 7, 21 ou 28 e no mes de setembro 2 días, o 4 e 11 de setembro, polas mañáns de 9:30 a 11:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden facelo a través da Mancomunidade de Ordes no teléfono 981 68 21 08, lembrando que é unha actividade gratuita. Tamén recordamos que o Concello ten aberto plazo para solicitar as axudas á natalidade. Son axudas que o Concello dá para fomentar a natalidade e o asentamento poboacional. Se trata de un pago de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción ao longo de todo o ano. En este caso xa sería dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. As bases poden atopalas na páxina web do Concello e o prazo para solicitalas rematará o día 30 de novembro. Poden facelo pola sede electrónica do Concello ou persoalmente na planta baixa da Casa Consistorial, no rexistro. A recollida de lixo voluminoso volve a facerse, como todos os últimos venres de mes, en Cerceda. O Concello presta este servizo de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño habitualmente ou polas súas características. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres 25 correspóndelle, pero como é festivo, desplázase para o venres 1 de agosto. Venres 1 de agosto é a recollida de residuos voluminosos. Poden depositarse o día anterior antes das 7 da mañán, pero para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria. Son o 981 69 30 72 ou no 616 167 131, indicando o lugar onde van a depositalo e a cantidade. Lembren tamén que o Concello dispón de un punto limpo para facer o depósito deses residuos. O punto limpo está no Acevedo, está aberto martes e xoves polas mañás de 9 a 2 e os sábados pola mañán tamén de 9 a 2. A ITV de Maquinaria Agrícola estará en Cerceda, en concreto estará na Silva, do día 24 ao 31 de xullo no campo da Feira da Silva. Unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control estará para facer a ITV de Maquinaria Agrícola. Estará pola mañán e pola tarde, agás o día 24 e o último día, o 31, só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na súa web www.sicitv.com. No Viveiro de Empresas de Cerceda se pode ver unha exposición da autora larachesa Ramona Pérez Bello, chamada Anomar. Trasladouse o Viveiro de Empresas de Cerceda para ali ofrecer a súa traxectoria artística con varias modalidades, toda a súa arte. No Viveiro de Empresas na segunda planta pode visitarse de luns a venres de 9 da mañán a 9 da noite. Pintura, artesanía, escenas rústicas, anxos, bruxas ou esteas tamén ou motivos de Nadal. Un percorrido polo universo creativo de Anomar. Isto está no Viveiro de Empresas. Estamos tamén nos últimos días para anotarse as viaxes do Inserso, que convocou de novo o Ministerio. Estes días está aberto plazo ata o día 23 de xullo para participar nas viaxes do Inserso. Todos aqueles que se incorporen por primeira vez teñen que rexistrarse previamente e os que non, os que xa están rexistrados, recibirán na súa carta, na seu domicilio, unha carta de participación. E insistimos que para os xubilados, para os maiores pensionistas en total, é que hai viaxes de todo tipo, de 4 días ata 10 días e viaxes
de escapadas en cidades ou viaxes tamén ás illas ou turismo de costas. Se queren solicitalo ou que lle axuden a tramitalo, poden dirixirse aos servicios sociais do Concello. Poden facer e pedir cita no 981 68 60 68 ou achegarse polas mañáns á terceira planta da Casa Consistorial. Lembramos agora que hai unhas axudas que se convocaron para mulleres emprendedoras e empresarias. A Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade da Xunta convocou de novo o programa EMEGA de fomento do emprendemento femenino. As mulleres emprendedoras poden solicitar estas axudas ata o próximo 14 de agosto. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha e a mellora e a activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres, tamén medidas de favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. Hai 4 líneas que integran o programa. Emerxe, con incentivos para a posta en marcha de novas empresas, tamén as axudas, en este caso Impulsa, para favorecer a reactivación e consolidación dos proxectos, e tamén Innova, para iniciativas empresariais de carácter innovador. Tamén hai outra que Concilia, para axudar as mulleres promotoras como as traballadoras para a súa conciliación. Para solicitalas teñen que facelo a través da web da Xunta de Galicia na súa sede electrónica, ou poden tamén pedir axuda no Concello, na Oficina de Promoción e Emprego que dirixe Belén Viqueira. Xa rematamos co tempo. Para mañán, venres, aumenta a inestabilidade atmosférica debido á presencia de aire frío en altura. Con esta situación, mañán agardamos ceus con máis nubes canto máis ao norte da comunidade. Pode haber algún chubasco de carácter feble. Será máis probable canto máis tamén ao norte da comunidade. As temperaturas sufrirán un lixeiro a moderado descenso e os ventos soprán do oeste-suroeste frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.